Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, o meu espazo das madrugadas énchese de ledicia, pois o futuro da literatura parece estar asegurada ao xulgar polos premios otorgados pola Asociación Loureiro a destacados rapaces novos. Unha destas novas literatas é Ángela Pereira Expósito, que na nosa revista Nós, a xente do redor, regálanos o precioso relato A libraría misteriosa, do que vos lerei un anaco para que coa revista nas vosas mans sigades ata o final. A libraría misteriosa. En pleno corazón do barrio do Couto había unha librería que todo o mundo coñecía, pero poucos se atrevían a entrar. A librería dos sonos perdidos. Tiña a particularidade de que ningún libro era igual ao outro. E cando alguén abría un libro, a historia dentro cambiaba según quen a lía. Nunha tarde chuviosa de febreiro, Lucas, un rapaz curioso e imaxinativo, decidiu aventurarse na misteriosa libraría. Ao entrar, a campaniña da porta soou con un ton melódico que semellaba un susurro de benvida. A bella libreira, dona Amelia, sorriu dende detrás do mostrador. Benvido, rapaz, que tipo de sono andas a buscar hoxe? Non te imaxinas cantas sorpresas teño aquí agochadas? Preguntou con voz suave. Non o sei, só quería ver que hai aquí, respondeu Lucas mentras os seus ollos se iluminaban ante as estanterías cheas de libros de todos os tamaños e cores. O rapaz, ollando os libros dun xeito curioso, parou nun libro. Era pequeno, pero había algo nel que era especial. Doña Amelia colleu un pequeno libro de tapa azul cunha plateada na cuberta e ofreceullo a Luca. Queridos amigos, continuada ca lectura deste maravilloso artigo de Ángela Pereira. Grazas, Ángela.